O primeiro, vou falar no mío portuñol, que é máis ñol que portu, pero vou facer o esforzo con moito gosto. Quería primeiro agradecer a Universidade de San Paulo a invitación, o convite por ser invitada, profesora invitada este ano na cátedra. Creo que unha gran iniciativa esta aposta por a sostenibilidade que fai desde esta universidade. Tamén agradecer a ArcelorMittal o seu interés por mellorar a durabilidade das construcciones. É para mí un gran honor, tamén, como ha dicho o profesor Vanderlei John, a posibilidade de contacto con esa universidade que sempre, a través do profesor Paulo Helene, ha sido moi próxima a mí. Tamén quería agradecer a todos os patrocinadores e aos organizadores desta reunión, entre eles Diana, Silac, Daniela e Jonas. Vamos a empezar, despois deste agradecimiento, a presentar o contenido. Primeiro falarei do efecto invernadero do dióxido de carbono, que está para evitarlo, está nos obxectivos de desarrollo sostenible da Organización das Naciones Unidas. E vou falar un pouquiño solo sobre o que é o International Panel of Climatic Change, que é o responsable, o que dá as directrices para esta captura ou esta forma de cuantificar as emisiones de carbono. Despois falarei sobre como o concreto pode ser sumidero a través do que é a carbonatación ou a recarbonatación, que tamén é chamada así. Verán na presentación que sempre digo hormigón, que é a palabra castellana, pero espero falar sempre do concreto. Vou explicar o que é o grado de carbonatación e o método de cálculo para facerlo a través de un inventario de todas as estructuras de un país ou de unha región. E finalmente vou a presentar os resultados experimentales, que ao principio pensábamos que habría outros e despois vimos que prácticamente nadie había hecho esos ensaios. E finalmente o resumen. Momento, teño que tomar aquí e tamén tomar o puntero. É xa conocido a tendencia para este que é chamado cambio climático, este aumento da temperatura anual, que ten que facer reflexionar a todos como nas pequeñas cousas e nas grandes cousas temos que facer para hacer que a nosa terra sea sempre como as conocimos e que non lleguemos a ese punto tan irreversible, que estamos moi cerca de un calentamiento que cambie radicalmente as condicións de vida sobre a Terra. Hai moita literatura en este tema, pero o máis importante é a conciencia ciudadana, é a conciencia de que cada un podemos facer un pouquiño evitando residuos, consumindo menos. Hai moitas maneiras, é unha reflexión importante para nuestros fillos, para as siguientes generaciones. Estos gases que se han producido por o desarrollo industrial, ahora prácticamente nadie científicamente discute que han dado lugar a un aumento sostenido das temperaturas. Todas as medicións chevan a que a media de carbono, de dióxido de carbono na atmosfera está aumentando, estamos no nivel de 410, 420, cando fai un siglo era a 350, pero é que este aumento é acelerado nos últimos tempos. Por tanto, este é un elemento claro que estamos cambiando con o risco de que sea irreversible. Por iso é tan importante que seamos conscientes e, por tanto, que fagamos todo o posible por evitarlo.
das distintas industrias, hai moitos estudios destos, he tomado este dun dos artículos que hemos publicado. As distintas industrias e sectores contribuyen de maneira distinta. No noso caso da construcción é alrededor de un 10%, que pode non parecer moito, pero al final é moito a parte. Hai outras industrias que contribuyen máis que a nosa, pero é importante saber que a nosa, si logramos reducirlo, vai contribuir en unha proporción importante. Dos productores de cemento, tamén é interesante ver que neste momento, no ano 2016, a maior produción é de China e dos países asiáticos. Hai que entender que eles están nun período de desarrollo enorme, que, por tanto, a contribución de India ou de China é moi importante. Europa ten aproximadamente un 5% e Latinoamérica outro 5%. Sin embargo, o potencial de crecimiento en muchas áreas de Latinoamérica pode ser tamén moi grande. Isto é unha idea de o esforzo que fai facer aos distintos países e as contribucións dos distintos países en as emisiones do cemento. De unha maneira moi reducida, traigo aquí os Objetivos de Desarrollo Sostenible de las Naciones Unidas, que temos que tener en cuenta en as muchas áreas, como dixen antes. Ha sido as Naciones Unidas, é moi importante, por tanto, este organismo, o que sempre está llamando ás conciencias, lembrando a importancia de tener unha sociedad que tenga siempre sostenibilidad, que non gaste máis recursos dos que teñe ou dos que tenía. Dentro deste marco das Naciones Unidas existe unha convención, o Convención Marco das Naciones Unidas sobre o Cambio Climático, que fixo diferentes reuniones, creo que unha foi en Brasil, e dentro desta convención se creou o Panel Intergubernamental para o Cambio Climático, en inglés o International Panel of Climatic Change, que foi creado no ano 88 por la Organización Mundial Meteorológica e o Programa do Medio Ambiente. Este panel internacional, que é composto principalmente de expertos, que o que fan os estudios de cual é as contribucións de todos os tipos de industrias para o cambio climático. E ten un grupo específico sobre o impacto das industrias, e dentro dese impacto das industrias hai un capítulo específico para a contribución da industria do cemento. Este panel ha fijado a contribución, ahora o veremos, oficial do clínker de cemento en 520 kilos por tonelada, por o que é chamado a decarbonatación, que é a contribución da decarbonatación das materias primas, principalmente de a caliza. E a contribución do combustible é o restante, porque en total aproximadamente cada tonelada de clínker emite unha tonelada de dióxido de carbono a la atmósfera, pero podemos decir que a mitad é debido ás materias primas e a outra mitad é debida ao combustible. O esforzo hai que facerlo nas dos partes, pero as dúas son consideradas de forma separada por este panel. E dentro dese clínker, a cantidad de óxido de calcio que ten dentro é o 65%. Esa é a media ahora, con todos os sistemas modernos de fabricación de cemento en todas partes do mundo, o 65% é de óxido de calcio. Hai moitas, e non vou entrar ellas, estrategias, despois nombraré alguna da hoja de ruta dos fabricantes de cemento, pero hai moitas maneiras de conseguir a neutralidade en carbono do cemento.
que é un material básico, o cemento é o material máis usado despois da auga no mundo, e que é básico para o desarrollo da humanidade. En este momento non se prevé ningún sustituto do cemento, pero hai que buscar como objetivo, Europa ten ese objetivo, outros países se han sumado por esta convención de las Naciones Unidas de ser neutros en el año 2050. De entre ellas voy a mencionar solo dos, que sería a captura geológica do CO2, se toma e se licúa o CO2 e se mete nas profundidades, nos reservorios, principalmente nas zonas donde se ha extraído petróleo, se rellenan despois con ese CO2 líquido. Ten moitos problemas e tamén moitos retos industriales, é moito interesante a captura dese CO2 supercrítico, que tamén he traballado en ello, e tamén a posibilidade, creo que ten moitas posibilidades de a captura na chimenea, como foi nombrado, e a reutilización o craqueo do CO2, porque é conocido que o CO2 é unha sustancia, conocido por os químicos, a sustancia máis estable, por tanto hai que introducir máis enerxía para romper a molécula que é termodinámicamente no deseable ou no posible a rotura. Por tanto, hai que invertir mucha energía, pero na cómputo total non cabe duda que será interesante esa recuperación do dióxido de carbono na chimenea para non emitirlo á atmósfera. Aquí vamos a falar hoxe sobre como pode ser as propias construcciones sumidero de CO2, cual é o concepto do grado de carbonatación e o método para facer un inventario con as estructuras construídas. Eu encontrei este tema porque estaba interesada no cálculo de canto CO2 non progresa por a porosidade do concreto. O profesor Gibson Meira ha feito un resumen moito bon e ha mostrado que o CO2 penetra, e eu estaba interesada no cálculo de cantidad que é captada porque non progresa máis para dentro, por tanto, queda fixado no concreto. Pero me encontrei, cando os cementeros de España superon desta investigación, se interesaron en este outro aplicación e estuvieron financiando parte do traballo de Isabel Galán, que fixo a tesis sobre este tema, a persoa que fixo a tesis. E finalmente vimos o concepto que as estructuras deben ser consideradas como sumideros. É conocido que os árboles toman o carbono, o dióxido de carbono, pero tamén o liberan. No solamente o toman, que tamén o liberan. Por tanto, son un espejo do que pasa con as construcciones. Se libera dióxido de carbono e despois pode tomarse. O que importa é saber o balance total e, por tanto, e tamén, como ha dicho o profesor Gibson antes, evitar que ese dióxido de carbono llegue a esta armadura, que poda provocar o que haya armaduras no oxidables, como é o interés do ArcelorMittal. Por tanto, temos que ver o conxunto e pensar, pero a idea era que sea considerado un sumidero. É importante decir que o panel internacional non considera en este momento o cemento como sumidero, solo considera toda a parte da agricultura como sumidero. Por tanto, hai que tener muchos valores y resultados técnicos detrás para hacer una argumentación realmente científica si finalmente se quiere que o cemento sea considerado como sumidero. La carbonatación se produce por tendencia termodinámica, tendencia, por tanto, no parable en principio, si no es con aislamiento dos medios.
todos os componentes do clinker que tienen óxido de calcio tienden a ser óxidos y carbonato cálcico. Todos tenden a ser outra vez as materias primas. Por tanto, esa vuelta a situación termodinámicamente estable é o que é a forza impulsora, o driving force de la reacción. E canto é o que pode ser secuestrado? Pois si consideramos un cemento, por distinguirlo do clinker, que ten 95% de clinker, porque tenga 5% de yeso, entonces aparece que aquí está o cálculo, o clinker ten 65% de óxido de calcio, o multiplico porque tengo yeso no cemento e paso con os pesos moleculares de óxido de calcio a dióxido de carbono. É aquí donde salen os 500 kilos o medio kilo por kilo de cemento de CO2 que, como veremos, pero no entro en ello, el panel internacional considera también o que he llamado os polvos residuales da clinkerización, e por eso salen os 5,2 o 520 en lugar de os 0,49 que salen en este cálculo. Si en lugar de 0,95 todo es clinker, aparece 0,51 como valor. Para nos é máis fácil decir a mitad. A mitad de cada tonelada de cemento produce media tonelada de dióxido de carbono que en este momento se libera na atmósfera. Que é o grado de carbonatación? O grado de carbonatación creo que ahora está considerado, non estaba dicho dunha forma clara cando empezamos o traballo, pero é si esa cantidad de CO2 que é tomada na zona carbonatada, que a que non é roxa aquí, a referimos sobre o máximo, es decir, si os referimos a ese valor da media tonelada emitida, si os referimos como si fuera toda tomada, entonces tenemos o grado de carbonatación. E a realidade é que en esta zona carbonatada non todo o óxido de calcio pasa a carbonato. Xa veremos ahora por qué, pero solo unha parte de ello pasa a carbonato. Non pasa todo, e ese é o grado de carbonatación. E tamén hai que distinguir o grado de carbonatación do cemento do grado de carbonatación do concreto, porque a parte de cemento no concreto é unha parte que non é o total. Por tanto, hai distintos números, pero é moito importante saber se nos referimos a uno u outro dos componentes do concreto. Todos os ensaios os fixemos haciendo análisis térmico diferencial o térmico gravimétrico, porque é unha técnica moi directa para medir o carbonato cálcico. Na rango dos 700 grados se descomponen os carbonatos, por tanto tomamos unha mostra moi pequeniña aquí e la metemos para medir no análisis termogravimétrico e contabilizando, cuantificando o tamaño deste pico, podemos saber bien a cantidad de carbonato que ten esa mostra. E despois podemos relacionarlo, se é concreto, temos que tener en cuenta a cantidade de agregado que ten, e se é pasta de cemento, é directo a referencia. Pero, en todo caso, esta é a técnica que utilizamos e que Isabel Galán utilice todas as mostras. Como se pasa deste grado de carbonatación, que logo falaremos del, ao inventario das estructuras? Isto está feito, tamén diré o exemplo, foi feito por outros autores previamente, nosotros lo hemos sistematizado, pero estaba contabilizado xa cando empezamos o traballo. O que se sabe, sabemos a cantidad de cemento por metro cúbico de concreto ou de argamasa, e de aí temos que pasar as estructuras que están feitas con ese cemento, con esa argamasa. Sabemos a cantidad do concreto que se ha utilizado para facer as estructuras e que está en contacto con o ambiente. Temos que restar todo o que está cimentaciones, porque esas non se carbonatan, ou casi non se carbonatan. E sabiendo eso, temos que ver que relación superficie e volumen teñen esas construcciones, que é un dos pasos
que non está sistematizado e máis complicado, máis complexo, porque como ven aquí a relación pode ser moi diferente dunos casos a outros. Supuesto, en España o FICEMEN hizo un estudio muy detallado, llegamos a una relación de 3 o de 6 veces a relación superficie-volumen, pero é moito variable e ten que ser, como diré no resumen final, ten que ser moi sistematizado e aceptado, acordado internacionalmente, sino aí hai unha posibilidad de error moi grande. Después de tener este inventario feito, adoptada una relación superficie-volumen en función dos tipos de estructura, se va a calcular o grosor equivalente carbonatado, que é a cantidad que se va a carbonatar a partir de saber a velocidade de carbonatación, como mostró o profesor Gibson. Si nosotros sabemos as áreas que tenemos, podemos saber despois o volumen si temos esa velocidade de carbonatación. Tenemos o grosor equivalente carbonatado e, por tanto, xa tenemos todo o que dióxido de carbono que foi tomado por as estructuras desta manera. Isabel Galán desarrolló, teñen aquí na presentación, como calcular a partir de o grado de carbonatación toda a cantidad o grosor equivalente carbonatado. E despois a outra pregunta é, pero eso, a carbonatación non termina nunca, pode ser eterna, pode ser infinita, porque sempre que este en contacto o concreto producido con a atmósfera vai a carbonatarse. Entonces, que consideramos, 50 ou 100 anos? La profundidad cambia. Esa é outra cuestión aberta que ten que ser decidida a nivel internacional. Nos fixemos distintos escenarios e hemos dado distintos números para elo. Pode ser si o concreto vuelve ao horno, que non comenté antes, pero en Japón o faxen. Eles utilizan o concreto demolido como materia prima para fabricar o cemento despois, que tamén aí hai moitos reitos tecnológicos, pero que consideramos toda a vida útil e consideramos tamén a parte da demolición, que pode ser neste momento unha das tendencias en Europa, moler finamente para tomar a máxima superficie que poda tomar a maior parte posible de dióxido de carbono, por tanto, aquí hai moito desarrollo tecnológico posible, moitas oportunidades, moito negocio, e é moi importante para a humanidade, porque temos que llegar á neutralidade carbónica. Pero, en todo caso, para facer as contas, é necesario tener en cuenta separadamente a parte de lo que é a vida útil, da parte da demolición e das outras maneras de secuestro de dióxido de carbono. Todo isto está na hoja de ruta do sector de cemento. Eles en España han presentado a hoja de ruta mundial, supongo que no Brasil e en outros países habrán feito o mismo, o chaman as 3 Cs, as 5 Cs, como actuar sobre o clínker, como actuar sobre o cemento, sobre o concreto e o transporte, todos os sistemas constructivos, e como hacer a contabilidade desa recarbonatación posible. Como ven aquí, consideran un 10% durante esta fase a posibilidade. Xa verán que pode ser máis alta, pero en esa hoja de ruta consideran que o 10%, 9% das emisiones pueden ser tomadas por carbonatación, puesto que no debe ser objeto de que se produzca corrosión. Hai que pararlo antes de que llegue á armadura, como dixo o profesor Gibson. Vamos a ver agora os resultados experimentales, o que resultou novo, a pesar de que eu non sabía cando comecé, pensaba que habría outros datos. Hai moitos datos sobre a profundidade de carbonatación, deles hai moita pesquisa, pero non hai casi sobre o dióxido de carbono absorbido. Lagerblad o Bittman
Volker Wildman son dos que fixeron algunos datos moi soltos Parrot tamén, pero moi poquiños encontramos na literatura. Prácticamente todos os traballos de recarbonatación usan datos teóricos, non usan datos reales. Steinor y Pade, que son muy conocidos, Steinor ha utilizado que todo se recarbonata, todo o óxido de calcio se recarbonata e contabiliza tamén os álcalis que teñen os cementos. E Pade, que é conocido nos países nórdicos, todos os países nórdicos están basados nos cálculos de Pade, considera solo o 75% da totalidade do cemento, 75 a cantidade de CaO, a cantidade de cemento, perdón, de CaO e o transformación o peso molecular de dióxido a ello. Perdón, porque aquí hai ese CO2 uptake. Nos que fixemos, pois, con a colaboración de Oficeman, hubo unha publicación cando teníamos os resultados de un ano, e despois hemos feito outra serie de publicaciones, o primeiro con Isabel Galán, e despois Isabel Galán non ha querido seguir trabajando neste tema, ha cambiado a outros temas. Hemos ido con San Juan, un antiguo tamén discípulo que traballa ahora para os cementeiros españoles, e con todos os cementeiros españoles hemos feito outra serie de publicaciones, hemos contabilizado a cuánto de sumideros son os cementos españoles producidos del 2005 al 2015, e tamén o hemos feito para a agrupación de cementeros de Portugal. Despois hemos publicado algunos artículos sobre concreto sobre pasta de cemento. Fixemos na tesis de Isabel concretos e pastas de cemento, como dixe, o concreto ten o problema de que ten o árido, sempre unha mostra va a tener un pouquiño de árido, e a pasta non teñe, pero é moito máis realista o concreto, por iso fixemos as dous cousas. E tomamos 15 cementos que son unha mostra da produción en España. En España hai máis de 50 cementos distintos, ou había al menos máis de 50 diferentes tipos de cementos. Seleccionamos 15 e se fixeron dos tipos de concreto, un con a relación agua-cemento 0,6, outro 0,45, os chamamos para edificación, outro para obra civil, con 300 kilos e 400 kilos, e aquí están as resistencias mecánicas, un entre 20 e 30 megapascales, e os outros son para obra civil foron 15, para a edificación 12, e outros son moito máis teñen de entre 40 e 50 megapascales, depende da finura do cemento, do grado de hidratación, a resistencia mecánica. Despois os expusimos en distintos ambientes, protegido da chuva, dentro do laboratorio, no exterior, expuesto á chuva, porque é diferente a carbonatación. E medimos, desde luego, a profundidade de carbonatación, a velocidade de carbonatación. Aquí están todas as velocidades, hasta 4 años e a raíz cuadrada, por tanto, o 2 e casi 4 años que estuvieron expuestos, e as velocidades medias están aquí en esta tabla entre el exterior e el interior, e se ve que a velocidade maior é no exterior protegido. É importante porque o grado de carbonatación non sigue esta lei, é menor no interior a profundidade de carbonatación, e aquí están todos os cementos para as tres exposiciones e os dos concretos. E medimos despois, como dixe, tomamos mostras da parte carbonatada e estuvimos midiendo a cantidad de carbonato cálcico formado, por tanto, o CO2 fixado. Isabel hizo esta lei de cinética de carbonatación, de CO2 uptake, de captura de CO2, que é un pouco complicada matemáticamente, pero que é a mellor
hemos tratado outras e non hai outra millor. E o máis importante é ver que toda a carbonatación se produce nos primeiros 2 anos. Despois de 2 anos de carbonatación, a zona carbonatada non toma máis carbonato. Non vou a explicar aquí por qué, porque sería moi largo, pero despois hicimos outro traballo con Frederick Glasser para ver por qué, e porque o carbonato se deposita sobre a superficie das partículas de cemento e non se pode carbonatar o corazón das partículas. Forma como unha coraza e non pode carbonatarse o interior. Por tanto, sabemos como carbonatar a 100%, pero ese é outra cuestión. Pero no se carbonata todo, llega a una cantidad que está aquí, o aquí están como dióxido de carbono tomado por gramo de cemento anhidro. Sempre todos os datos aquí están por cantidad de cemento anhidro, do cemento que estaba na mezcla, non do hidratado, e do anhidro, nas 3 dimensiones. Pero o máis importante é que non ter que ver a edad, que despois se para e xa non toma máis carbonato. Estuvimos tomando mostras con outras edades. Aquí están en rosa as parte da tesis, do cantidade de pero tomamos e vimos na literatura toda a xente que había feito datos, e vimos que incluso con mostras de 70 años que tomamos no hipódromo da Zarzuela, feito por Eduardo Torroja, e vimos que as cantidades de dióxido de carbono absorbido eran menores que das nostras mostras. Eso é porque non toma toda a vida, é independiente. Despois dos primeiros anos non hai máis toma de dióxido de carbono. Na parte carbonatada, o dióxido penetra máis dentro, empieza a carbonatar, pero na parte carbonatada non prosigue a carbonatación. O grado de carbonatación, que é o carbonatado respecto ao máximo que se pode carbonatar, aquí mostramos que é maior en a zona con máis agua, que non é o mismo que a profundidade. A profundidade máxima estaba na parte protexida, no sheltered from rain, e aquí ao máximo que se carbonata é cando hai máis agua. Eso é lógico, canto máis agua, máis disolución do dióxido de carbono na solución de poros e máis carbonatación. E aquí está que a carbonatación natural, que son estos puntos, produce máis carbono que si facemos a carbonatación acelerada. Na carbonatación con 100% de CO2 ou con outras proporciones non dan a mesma cantidad. Por tanto, é un proceso lento que os ciclos de humedad-secado favorecen, e por eso é o máximo producido cando temos exposto a atmósfera onde hai humedad-secado, por tanto, ese é o máximo. Aquí hemos mostrado como a profundidad de carbonatación, a velocidade de carbonatación e o grado de carbonatación non ten ninguna relación. Estos valores tan grandes de maior do 100% os voy a explicar ahora, pero aquí vemos que todos os cementos van a dar distintas velocidades de carbonatación para os mismos grados de carbonatación. Por tanto, non ten relación a profundidade carbonatada con o grado de carbonatación na zona carbonatada. É un dos conceptos científicos máis importantes. Sobre o grado de carbonatación e a influencia do tipo de cemento, vemos que todos eles nos concretos son menores que o 100%, que é o lógico, pero aquí aparece un grupo que é máis do 100%. É fácil de explicar, son os cementos de escorias, e a deducción inmediata é que a escoria, que é un material cementicio en el mesmo, toman CO2. Por tanto, como referimos a cantidade de clínker, os cementos escoria pode ser moito pequena, pero como a escoria toma CO2, aparecen cantidades grandes. Todo o exceso do 100% é a parte que ha tomado a escoria. Por tanto, a escoria tamén toma
CO2. Non toman CO2 ni as puzolanas, ni as cenizas volantes, ni o humo de sílice, porque todos eles dan grados de carbonatación menores do 100% en este tema. Si ponemos as pastas que os datos son máis fiables porque non ten o error do agregado que poda tener a mostra, vemos que pasa o mismo, vemos que é máis pequeño o grado de carbonatación porque non ten o error do árido, do agregado, e por tanto son máis fiables, vou a mostrarlo agora, e tamén, claro, as pastas con escorias toman máis CO2 e pasan do 100%. Aquí está a relación de pastas e concretos. As pastas, a relación é moito boa con baixa dispersión, excepto en algunos casos en algunos casos, aquí creo que non están das escorias cando teñen moitas escorias, pero aquí es que o cemento é moito poroso, por tanto, a carbonatación é moi homogénea, aquí o concreto é 0,45, máis denso e, por tanto, a dispersión é maior, a relación, pero vemos que hai unha clara relación entre as pastas e os concretos, e como dato importante que é fiable científicamente das pastas. Eso facilita os ensaios, porque as probetas son moi pequeniñas, non se necesitan grandes probetas. Aquí he posto dos datos en números, el valor medio de carbonatación dos concretos, do grado de carbonatación do cemento é 62%, a desviación estándar, un coeficiente de variación del 38, e si tomamos a distribución estadística do 5%, estaríamos que o grado de carbonatación dese cemento é o 23%. Recorden o 9% que está na hoja de ruta, é maior que o que está dicho na hoja de ruta. Si solo pensamos, tomamos os cementos Portland puros, que solo teñen o yeso, o grado de carbonatación é maior, porque son máis puros, ten máis óxido de calcio. Os antigos concretos teñen unha coeficiente de variación moi grande e unha cantidad que toman menor, é porque a partícula dos antigos cementos é máis grande, estaba menos molida, e por tanto nuestra explicación é que ten un grado de carbonatación máis pequeño porque as partículas do cemento son maiores. E despois temos os cementos de escorias, que non vou a entrar en eles porque, claro, o cemento con 20% de escorias non pasa do 100%, pero con 60 ou con 80% de escorias é máis grande. Estas son as cantidades da pasta, con as pastas, e, por tanto, o valor que creo que é máis importante, unha media de todos os cementos é 50%. Por tanto, das 500 toneladas 500 kilos por tonelada de emisión de CO2, o 50% pode ser tomado por el cemento. E, por tanto, a mitad, é moi fácil de lembrarse. E, por tanto, tamén hemos calculado o límite baixo, que aquí é o 15%, quere decir, con a fiabilidade do 5%. O mesmo podemos decir para o resto, non vou a detenerme, pero é completamente paralelo aos concretos. A conclusiones que hicimos no estudio español inicial, pois no estudio español inicial, xa cando pasamos do cemento ao inventario das estructuras, consideramos un grado de carbonatación do 20%, consideramos unha relación superficie-volumen de 3, e o secuestro global con todas as estructuras foi, neste libro está, do 5%, que é moi conservador, como logo comentaré, que é moi conservador, pero ese foi a primeira conclusión. E con os estudios a 4 años que xa se habían carbonatado máis e que montaban, porque aquí o primer ano só tenía 90% de grado de carbonatación, cando pasamos a 62,5 que he obtenido finalmente,
vamos a una relación superficie-volumen de 6, tenemos o doble de ello. Tenemos o 10, 11%, que é moi próximo ao 9% que han considerado como conservador a hoja de ruta dos cementos españoles. Esta proporción varía moito se variamos esta relación superficie e volumen. Por tanto, hai un nivel de discrecional dos parámetros de cálculo que teñen que tener moito cuidado cando lean os de outros, porque isto ten moita discrecionalidade. E a necesidade dunha regulación internacional o millor é por o International Panel of Climatic Change. Este é o resultado do CO2 captado en España, na publicación que temos captado en España. Isto é en toneladas, en millóns de toneladas de dióxido de carbono, e considerando tamén un 3% de reciclado, de que se recicla un 3% do concreto que se demuele, e por tanto os datos son por anos. Isto é a crisis económica dos anos pasados, por iso a produción é moito máis pequena. Hai cálculos tamén, como dixe, hemos calculado con a colaboración da industria portuguesa. E aquí está o paper que o profesor Van der Leyen comentó, que foi unha publicación que fuimos invitados Isabel Galán e yo misma a participar a propuesta de investigadores norteamericanos, aunque eran chinos digamos, de nacimiento, pero colaborando con toda a industria china también, pero con personajes como también está Lagerblatt, está Pade, están otras personas. Invitaron a todos los que ellos consideraban habían hecho contribuciones importantes, y se ha hecho un cálculo global conocido como Global Study, y que ten este título de Substantial Global Carbon Uptake by Cement Carbonation, publicado en Nature. Hicieron un cálculo enorme. Esto solo revisamos a os principales autores, calculando desde 1930 todas as emisiones acumulativamente. Fueron acumulando año para año a estas curvas e descontaban o que les salía a ellos, ahora comentaré, que estaba captado por as estructuras, canto se había recarbonatado. Están hechos os cálculos por regiones del mundo, por tipos de material. Aquí está contabilizado toda a argamasa. En China utilizan mucha argamasa, por eso, como argamasa se carbonata completamente, a cantidade que contribuye moi alta, por años, tamén por períodos. Está hecho todo o cálculo. Foi moi interesante a colaboración para este paper. A forma de calcularlo calculan a contribución do concreto, da argamasa, dos residuos, toda a parte de reciclado. Hai moitos países que ten casi o 100% de reciclado, e eles, é importante, neste estudio se considera o 80% de grado de carbonatación. Acuérdense que ao máximo que hemos encontrado é 50 en pastas, por tanto este es moi máis elevado a cantidade. E a suma que consideran é o total. Tamén consideran os clinker, o semen clinker dust, os polvos que quedan de residuo na fabricación do cemento. E consideran unos valores medios de velocidade de carbonatación por as distintas regiones del mundo, e así salen os cálculos que vou mostrar ahora, que considera que se secuestra alrededor del 43% de CO2 emitido en todo o ciclo de vida. Esta cantidad, cando foi publicada, foi criticada por algunos científicos, en mi opinión demasiado deprisa, porque no entendían o que o número significa, porque é completamente racional si se ten en cuenta ese 80% é todo reciclado. Por tanto, é coherente con todo o que he contado yo antes, excepto que a nosotros nos sale o 50%, allí tomamos teóricamente o 80% de ello. Y también ha habido un estudio europeo de una institución que ECRA,
que dos cementeros alemanes, eles habían chegado á conclusión que era o 20-25% da emisión das cantidades emitidas. Pode parecer que é distinto, pero non. Por iso é tan importante saber cual é a referencia. Os dous son moi coincidentes, e recordo o presidente dos cementeros alemanes que contactó conmigo e me preguntó algún detalle confirmando esto que pongo aquí, que o que dice este artículo, 43% é sobre a parte solo das materias primas, cando eles habían feito este 25 sobre o total, incluyendo o combustible. Por tanto, si este é o teórico, as 520, isto é o que sale de Global Study e isto é o que sale de ECRA, do estudio dos cementeros alemanes, que é prácticamente o mismo, non? É completamente homogéneo. Por tanto, os estudios, considerando ese 80%, son completamente convergentes. Quería nombrar, para terminar, una norma europea que explica cómo hacer os cálculos para elemento por elemento, para hacer a declaración ambiental de productos, si é unha viga, si é un pilar, si é para o pavimento. Este é elemento por elemento. Por tanto, a relación superficie-volumen é moito máis fácil de determinar. O sistema que eles utilizan é exactamente o mismo que está no Global Study e que hemos utilizado nosotros, non hai outro máis fácil e máis directo, pero hai esta norma europea para hacer a declaración ambiental de productos prefabricados ou cualquier outro producto. En resumen, es necesario tener un método normalizado para cálculo da captura de CO2 por el hormigón, para hacerlo sobre un inventario, porque para elemento por elemento existe unha norma, para consideración pero as partes o grado de carbonatación que ponen valores medios. Os grados de carbonatación están propuestos por Lagerblad, son medios, habría que hacer, ahora diré, los reales. Para consideración por el International Panel es necesario que toda industria dé datos reales, que se hagan medidas, se aporten datos reales, no datos teóricos. En España xa tenemos, a Península Ibérica xa tenemos unha base de datos que permite un dato conservador del 50%, está aportado por el clinker, como dije antes, pero es necesario que todos los países se animen a hacer estos ensayos térmico diferenciales sobre las zonas carbonatadas para poder confirmar y poder generalizar a captura de carbono por o concreto construído. E nada máis, moitas gracias por su atención. Graças, Carmen. Excelente apresentação. A gente, então, está aceitando perguntas pelo chat, né? As apresentações.